Poderíamos comezar con ese refrán que está nas rúas, nas movilizacións. Onde están que non se ven as promesas do PP, non? Porque, en definitiva, os que non teñen argumentos aquí, sodes vós, o Partido Popular. Eu non escoitei nada realmente que rectificase o que aquí se dixo. Nada. Agradecemos os apoios recibidos por parte do BNG, do grupo do BNG e do PSDG, así como imos aceptar a emenda que propón o BNG, porque, en efecto, nos incidíamos nun dos asuntos que é a responsabilidade directa da Xunta de Galicia, pero entendemos que sí que ten que figurar tamén reclamar do Goberno do Estado pois a súa parte de responsabilidade no financiamento da nosa institución. Non quero estenderme neste turno de réplica, porque está todo dito, e non desexo repetirme. Ademais, teño ingrata impresión de que estou batendo sobre muros de formigón. Porque, ademais, repito, vostedes non achegan argumentos. Entón, vou incidir en algúns feitos. O recorte anunciado polo Goberno do Estado é grave. É grave. Quédase en 340.000 euros. Pero é máis grave que quen recorta sexa a administración que di gobernar Galicia en nome do povo galego e das institucións galegas. E digo recorte porque a chega da Xunta de Galicia gobernada polo PP no cómputo total non permite recuperar a Real Academia Galego que perde co recorte do Goberno Central que está tamén gobernada polo PP. En consecuencia, é o PP quen recorta e apoia con ausencia de críticas o que fai o seu partido no Goberno do Estado. Ben, a intención primeira da Xunta de Galicia, a que coñecen todos os galegos e galegas a través do seu proxecto de lei de orzamentos de 2013, era que a Xunta de Galicia destinaba só 287.865 euros á Real Academia Galega, que, unidos aos 340.000 do Estado, dan 628.000 euros. Pois ben, se contemplamos que existen unha plantilla de 30 empregados na Real Academia Galega, que se calcula que hai un consumo que xera máis ou menos un gasto de 700.000 euros ou por aí, está claro que os máis de 628.000 euros suporían a crónica dunha morte anunciada, xa que o despido de traballadores e traballadoras se uniría ao peche ao público de bibliotecas, arquivos, museo, así como o cese de actividades en curso. Era ese o desexo inconfeso do conselleiro, deixar morrer agonizando a Real Academia Galega? Que outra explicación pode ter o dato que consignan os orzamentos que temos diante para traballar sobre eles? Ese é que sabían que podían incrementar hasta 520.000 euros, por que non figuran? Xa se dixo, por que non figuran a través das emendas? Por que non figuran os documentos que podemos traballar? Acaso só porque se quere resaltar o papel salvador do señor Núñez Feijóo? Insistimos, ademais, os 520.000 euros sumados, eses que se din que se chegan, sumados aos 341.000 procedentes do Goberno Central, achegan unha cantidade de 861.000 euros, que son insuficientes. Isto dificultará e moito as tarefas previstas pola institución, tarefas que falan da necesidade de reanudar proxectos que están agora paralizados, elaboración dun dicionario de apelidos galegos, dunha gramática galega, a digitalización dos fondos da Real Academia Galega, dotación orzamentaria para a Comisión de Toponimia, dificultades para a biblioteca poder actualizar os seus fondos, a internacionalización da lingua e cultura galegas. E reiteramos a necesidade de salvar a institución das vontades políticas, nese sentido vai a nosa moción, das supostas simpatías ou antipatías do partido que estea no goberno. Iso, coidamos nós, sería actuar con xustiza. Por iso, a máis da necesidade de dotar o orzamento, tendo en conta as necesidades reais da Real Academia Galega para a realización das súas tarefas, tense que poñer en marcha un compromiso de financiación plurianual e pódese facer acordado coa Real Academia Galega para garantir estabilidade. Din que non hai diñeiro. E nós temos alternativas, señor Bamonde. Recorde que na Comisión de Educación presentamos unha proposición non de lei que propoñía a disolución da Fundación Cidade da Cultura, onde están destinados agora mesmo 9 millóns de euros. De aí, pódese sacar moito diñeiro, que é o que propoñemos nós, para financiar realmente a cultura galega e espallala. Nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas. Moción do Grupo Parlamentario dos Socialistas.